Ola, xoguers! Hoxe saímos de novo á rúa para falar con vos. Nas curiosidades de hoxe veremos cousas divertidas do Nadal. En a sección de Falle de Fai veremos como se fan uns bonecos de neve. Hoxe o noso reto diario. E como sempre remataremos con música. Tony Cash. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo, imos presentarnos. Somos Michi e Pablo. E Ravi, o loro máis molón de toda Pontevedra. Que simpático este loro. pero para simpáticas e simpáticos, os nosos xogers. Mira, mira. Dentro vídeo. Ola, xa estou aquí na miña actividade favorita do Nadal, en Pontexogos. Imos preguntarlle a xente cal é a súa. Que soedes facer en Nadal? Pues no sé. Xogar cos meus regalos. Agasallos. Ir a la nieve. Nosotros vamos a la nieve, cuando podemos vamos a la nieve. Eu tamén aproveitar estas cousas que fan no ayuntamento. Vamos aos xogos e as actuacións que hai por a cidade. Facemos moitas manualidades en casa, aínda onte estuvo facendo, adornos. Pasar la Navidad con mi familia. Que é o que máis vos gusta facer en Nadal? Ver as luces de Navidad. Sí, Bailar e cantar. montar a árbore. A montar el árbol. Como lo puedo explicar? Montar el árbol. Hablamos coas nosas familias, Escoitar villancicos. jogamos, nos divertimos sobre todo pensando en na Navidad, facemos a carta, moitas cosas. Cuidar dos rapaces. Caminar, salir a ver las cosas por aquí, las luces que han puesto ahora. Comprar churros todos los días. Que facemos no Nadal? Pasamos moito tempo xuntos, damos moitos Sí. paseos. Verá, vimos os pontexogos. Sí. Sí. Cantamos villancicos, nos ponemos gorros y gafas divertidas de Navidad. Montar o árbol de Navidad, facer o Belén, divertirme. Solemos ir en Nochebuena a cenar a casa de nuestros abuelos. Pasar na casa e salir de vez en cando. Que Papá Noel trae los regalos. Claro. Es una ola. Para estar todos reunidos y poder hablar de pedir deseos sobre qué queremos para 2021. Pasachedes pola carpa de Pontexogos xa? Sí, moi bonita. Moito. Ainda non, pero agora mesmo estou vendo que tiña a intención de ver que se estaba facendo este ano. Sí, ya pasamos. Que te pareceu? Bien, moi chula. Él solo pasa a pipa. E así por fora que vos parece? Un iglú. E gusta vos o iglú? Sí. Eu recomendo a todos que veñan porque van a pasar moi ben e además é moi bonito. E así por fora que vos parece? Gusta vos? Sí, chula, hai un fotocall, ¿no? Ven, Ben? ven. Moi chula. Sí, la vi, para coger los billetes del tren y todo eso. E que vos parece? Está chula? Es muy bonito. Me encantan los osos polares y los renos que hay ahí. También. Animas a toda a xente que de Pontevedra que veña por aquí? Sí. Especialmente los nenos. Así. Oh, que ben, que publicidade máis boa. Ravi, que curiosidades tes preparadas para hoxe? Vou a ver se hoxe consigo sorprendervos. Hoxe imos a falar de algunhas curiosidades navideñas que me parecen moi divertidas. A ver que pensades vos. En Noruega, en Noiteboa, teñen unha tradición curiosa. Son un pouco trastes e se dedican a agochar vasoiras e fregonas. Fanno porque críase que esa noite as meigas e malos espíritus salían a buscalas e se non as atopaban xa non había perigo. A min paréceme unha tradición moi divertida. Ao igual que fan en Suecia esa mesma noite. Reúnese toda a familia para ver a televisión, pero non calquera cousa, non. Miran un episodio especial de O Pato Donald e os seus amigos deséxanlle un feliz Nadal. Bótanno na tele ás 3 da tarde e é tan tradicional que moitos xa o saben de memoria. Que cousas! Ata aquí as curiosidades de hoxe. Ata logo!
Seguimos co programa e agora toca a sección de Fai e Desfai. Materiais listos para empezar. Imos ver que nos preparou Carmen. Hola, Carmen! Hola Michi, hola Pablo e hola Xogers. Benvidas e benvidos a Fai e Desfai. Eu son Carmen e hoxe vamos crear. O taller dedicaremos a facer un boneco de neve. E vamos a necesitar os seguintes materiais. Papel de periódico, un lazo ou un pedaciño de tea, fío branco, un calcetín branco, tesoiras, lápiz, pegamento de barra, cartulina e papel pinocho. Ademais, necesitaremos a pistola de silicona, pero se non tedes, podes utilizar calquera outro pegamento que teñades na casa para teas ou mesmo agulla e fío. Primeiro, vamos a comezar facendo dúas bolas de papel periódico como estas. Unha máis pequeniña, con 2 follas, e unha máis grande, con 3 follas. Para que? Unha para a cabeza do noso boneco e outra para o seu corpo. Collemos o noso calcetín e dámoslle a volta. Para que? Para que teña unha textura máis de boneco de neve. Vedes? Así. Entón, comezamos. Abrimos o noso calcetín e metemos a bola máis grande, que será o corpo do noso boneco. Metémola ata o final e damoslle ben de formiña para que quede redondiño. Así, vedes? Vale, agora metemos a máis pequeniña, que sería para a nosa cabeza. E así volvemos a darlle ben de formiña para que quede redondo. Aplastamos e así teríamos o corpo do noso boneco, vedes? E ademais xa diferenciamos o corpo da cabeza. Agora temos que atalo por aquí arriba para que non se saia nada. Collemos o fío branco. Cortamos e atamos. Ben forte que non se escape. Listo. Agora, co todo que nos sobra, vamos a facer o noso gorriño. Cortamos. Non vos preocupedes de como quede isto aquí arriba, porque vamos a tapalo con o noso gorro, así que non pasa nada. Collemos a parte que máis nos guste do calcetín, cortamos. E agora sí, xa podemos facer o gorriño. Nos vamos a facer así para aproveitar o calcetín. Podedes usar outro de outro color ou o que queirades. Poñémoslo na cabeciña. Pois así quedaría o noso gorriño. Temos que pechar a parte de arriba para darlle un pouquiño de forma con silicona. Botamos sen queimarnos e xa quedaría pois unha formiña pechada. Vedes? Así. Entón, agora collemos o noso pompón e que vamos facer? Cortar o sobrante á altura dos demais, poñerlle un pouquiño de silicona e, por suposto, pegalo na punta. Isto xa vos dixen, podedes coselo, podedes facelo con outro tipo de pegamento ou pedir axuda a unha persoa maior e que vos axude a pegar ben todo. Vedes como vai quedando? Agora, para darlle máis cor, eu teño este lazo.
para poñerllo de bufanda. Facemos así unha formiña, como máis vos guste. Vedes? Quédanos moi largo. Entón, cortamos por aquí e cortamos outra máis longuinha así. Perfecto. Vedes? Agora, para que quede un pouquiño máis real, facemos uns cortes a modo bufanda. E 2. Así. E que lle falta ao noso boneco? Pois uns olliños e uns botóns, sobre todo. E unha nariz, que non se nos esqueza. Na cartulina negra vamos a facer un triángulo como este. Co lápiz o debuxamos sempre coa parte de abaixo redondiña. E o recortamos. Unha vez o teñamos, que facemos? Pegamos con pegamento de barra. Dobramos deixando un pedaciño que se vexa ben para o pegamento. Así, ata arriba de todo. Dobramos e pegamos. Así. Vedes? Ben pegadiño, que non se escape. Aguantamos un pouco se fai falta e listo. Esta sería a forma do noso nariz. Se queredes, podes recortar a punta para que quede máis redondiña. E xa estaría. Para que parezca unha zanahoria, vamos a coller o noso papel e forralo. Como? Pois de calquera forma, non tedes unha forma correcta de facelo. Envolvemos, envolvemos. E como o cerramos? Con outro pouco de pegamento de barra. É mellor utilizar este tipo de pegamentos para que non se note. E así quede máis natural. Vedes? Non se nota nada. Cortamos o que nos sobra. E así temos o noso nariz. Vale, vamos a deixalo para o final de pegar. Temos o nariz listo. Agora, que vamos a facer? Aproveitar a mesma cartulina para facer 3 botóns como estes. Así. Vedes? O recortamos e agora que temos todo listo, vamos a pasar a pegalo. Este paso podedes facelo, como vos dixen, coa axuda dun maior. Ou pegalo con outro tipo de pegamento. Collemos o noso nariz, poñemos ya un pouquiño de pegamento e pegámolo. Así. Aguantamos un ratiño, que quede ben fixo e listo. Aos botóns, collemos, botamos o pegamento e repetimos a mesma acción. Neste caso vamos a utilizar só un, porque o corpo é pequeniño, pero podedes poñerlle os que queirades. Estes outros 2 circuliños utilizaremos para os ollos. E listo, este sería o resultado. Pois aquí teríamos outro exemplo de boneco que podedes facer. Soavos de algo? Soame de algo, pero non sei moi ben quen é. Como non, Michi? Si, Olaf. Claro que sí, trátase de Olaf. É moi sinxelo de facer. Só temos que coller un calcetín ben grande, como que utilizamos para este, e meterlle dentro unha boliña feita con 2 follas de papel de periódico, outra boliña feita cunha soa folla para a parte superior do corpo e outra bola máis grandeciña feita con 3 papeles de periódico para a parte de abaixo do corpo.
Para adornalo, eu decidín coller unhas ramiñas e poñerlle de botóns uns pedaciños de cartolina negra arrugadiños. Pero vos podedes adornalo co que máis vos guste ou co que teñades pola casa. Despedimos fai e desfai con estes dous bonecos de neve. Esperamos que vos guste e que nos mandedes as vosas creacións. Deixo-vos de novo con Pablo e con Michi. Ata a próxima! ¡Hasta el próximo día, Carmen! Oh, Pablo, a verdad que me encantaría ter un Olaf. Oh, espera. A ver, déjame ver un momento. Mira que traigo. ¡Qué guai! Xogers, recordade que vos tamén podedes enviar os vosos resultados a nosa conta de Instagram. E agora sí, imos coa parte coa que máis río de todo o programa. Os retos! E o reto é... Adiviña o animal. Adiante co reto! Reto adiviña o animal. Este é moi sinxelo. No seguinte reto, unha ou un de vos deberá facer un son de animal e outro terá que adiviñalo. Ben, Michi, queres que empece eu? Vale, veña. Va a ser moi complicado. Vale. ¡Kikiriki! É un galo. Sí. Vale. Non sei. Un pouco máis, a ver. Ai, un gato. Sí. Vale. É o meu turno. Vale. Bé. Bé. Unha máis. Bé. Unha ovella. Sí. Vale. Un elefante. Unha egua ou un cabalo. Vale, sí. Un cabalo. Unha galiña. Sí. Non me sei. Está resfriado. Mais ou menos. Un porco. Un porco, sí. Un mono, un chimpancé. Vale. Un can. Un can. Un pasariño. Un pasariño. Esta é moi complicada, vale? Vale. Un perezoso. Sí. Un pato, pero porque dasme pena e vou decilo. Un camello. No. Un camelo. Unha xirafa. Sí. Vale. Unha leona. Vale. Un perezoso outra vez. Non. Unha tartaruga. Sí, é que as tartarugas non fan ruido. É un animal moi silencioso. Moi silencioso. Nemo. Vale. Michi. Eres ti entrando na piscina. Non. Hola. Unha balea. Moi ben, Michi, moi ben. Vale, definitivamente creo que non se nos dá nada ben facer animais. eu creo que non. Imos seguir co programa Sí. que é o que mellor se nos dá. Gustouvos o reto de hoxe? A min, como sempre, paseino genial. Anda, eu sí que o pasei ben. Pois xa sabedes, isto e moito máis vades poder atopar en Pontesogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Xa sabedes, vémonos mañá en Pontesogos TV. My heart aches, my heart aches. Please tell me you can take it all away. Darling, tell me something I can't do.
know I can't keep on feeling oh so blue. Give me some of that sweet heartbreak syrup. Doctor, someone call me a doctor, 'cause I need something to take the pain away. My heart aches, my heart aches. Please tell me you can take it all away. My heart aches, my heart aches. Please tell me that this pain won't stay. Doc, tell me something I can do. You know I can't keep on feeling oh so blue. Give me some of that sweet heartbreak